Mentres a farola se prepara para o regreso da farola, a xuventude foi protagonista indirecta en dúas ocasións. Por unha banda, coa folga na educación, e pola outra, coa entrevista que fixemos a Ani Sánchez, na que acusou ao goberno de Louzao de cambiar de discurso con la estación. Boas tardes, a farola continúa collendo forma cara á súa próxima inauguración. Esta semana colocouse o pedestal no que se vai colocar o farol que dá nome de forma oficiosa á praza. Aínda que a ubicación é elixida no referendo, chirría un pouco, dado que ao seu carón vai haber un círculo lembrando o que era a rotonda na que estaba a farola. O pasado martes a educación estivo en folga. Destaca o caso do Luís Manuel García Barros, onde o seguimento foi case total tanto entre alumnos como entre profesores. Moitos deses mestres estiveron en Santiago de Compostela nunha gran manifestación que percorreu toda a cidade. Este mércores teñen previsto celebrar unha manifestación, neste caso na Praza do Mercado, será ás 7 da tarde. E esta semana publicamos unha entrevista que pode marcar un antes e un despois na relación entre o Concello e o Centro Xuvenil da Estación. Nesta entrevista, Ani Sánchez dixo estar decepcionada co trato que din recibir dende o Concello. E que iso vai nos levar a... Lamentablemente ahora parece que tiene que haber un cambio de tono en la conversación. Ademais, asegurou que Gonzalo Louzao ten un discurso completamente diferente ao que tiña José López Campos. Hay pequeños detalles, no puedo decir que haya una mala relación, porque siempre hemos tenido una relación muy cordial, pero empieza a parecer que esa relación cordial era porque nosotros la manteníamos, no porque ellos la quisieran. O Concello está preparando unha nova ordenanza do lixo. Buscarase que, en palabras de Óscar Durán, pague máis o que máis contamine. Dende o PSOE recriminaron que se faga despois de preparar a licitación do contrato do lixo, pois esta nova ordenanza pode provocar cambios nela. Esta semana a actividade municipal centrouse na promoción cultural. Comezou co anuncio de que o Lago dos Cisnes vaise poder ver no Teatro Principal en novembro. E ao carón do Ulla presentouse a próxima edición da Festa do Salmón, que vai comezar a vindeira semana co tapeo do salmón e co inicio da venda anticipada de entradas. Antes de que comecen os actos da Festa do Salmón terán lugar os do Día das Letras Galegas. Cumpre con a cargo de Neves Rodríguez. A carpa que se vai instalar ao carón do Concello vai ser máis grande que a do ano pasado, para así poder acoller o récord de establecementos e legais participantes tanto na Festa do Salmón como na Feira da Sidra. A carpa estrearase co Latexo Fest, que terá a Kiko Rivera como cabeza de cartel. E lembren que poden consultar toda a programación desa carpa e da Festa do Salmón na web do Xornal da Estrada. En 2025 arderon 43 hectáreas na Estrada, especialmente en Souto e Frades. O pasado martes rexistrou o primeiro incendio forestal do ano. Foi en Olives. A Estrada acolleu un torneo de centros penitenciarios. Faleceu Fernando Cabeza Quiles, que pasou gran parte da súa infancia na Estrada e tamén escribeu un libro sobre a toponimia local. En canto ao meteorolóxico, será unha semana marcada polas chuvias e por temperaturas que apenas variarán. E así rematamos por hoxe este semanal que tratou temas moi diferentes aos que se abordaron hai un ano, coincidindo co apagamento histórico. Moitas grazas por estaren aí e vémonos a semana que ven. Ao largo do día, no transcurso do día, vimos que a xente iba vindo, cada vez había máis xente. Bueno, sí, xa foi toda unha locura entre radios, linternas e pilas. La gente se empezou a poner en la terraza. E no Xornal da Estrada non podíamos acceder á nosa web. Bueno, pois paralizounos prácticamente na súa totalidade. Foi un día especial, diferente. Decidimos cerrar sobre as 6 ou así e tomalo con relax, coa confianza de que volveríamos á normalidade en algún momento. A normalidade comezouse a recuperar en Matalobos e no Val do Bea a partir das 9:30 da noite do luns, cando se recuperou a subministración.
En gran parte do municipio, incluído o casco urbano, iso non se reduciu ata as 3:30 da madrugada. E incluso en algúns puntos do leste do concello, ata as 9 da mañá do día seguinte.